los negros quieren volver a gobernar, preocupados por los sexos, imponiéndose un deceso. Prohibido practicar la libertad sexual, todo Cristo a disfrutar. Desde arriba pretende desimponer una doctrina asesina y cruel. Desde abaixo queimaremos a súa fe, coas igresas y desarder. Como pode ser que aínda den leccións pola súa boca só contradicións? Homofobia, pedofilia, a súa devoción. Os cartóns do Estado, unha bendición. Dende arriba pretende desimpoñer unha doctrina asasina e cruel. Dende abaixo queimaremos a súa fe, coas igresas e desarder.